Grazas, señora presidenta. Señora vicepresidenta, xa foi dito, este debate sobre os obxectivos de estabilidade orzamentaria e de débeda pública repítese unha e outra vez e xa perdemos a conta das ocasións en que ou ben non foi aprobado, non serviu realmente para que houvese orzamentos do Estado. En todo caso, o BNG mantén a posición expresada nas anteriores ocasións. Gústanos a proposta? Evidentemente non, porque non partillamos que a decisión da Comisión Europea de voltar ao control de déficit, reducción e débeda e o seu mantemento en magnitudes que achan sustentáveis no longo prazo sexa a máis adecuada. O BNG rexeita estas políticas porque temos a convicción de que na actual situación en que se manteñen aínda moitas incertezas para asentar a recuperación económica é precisa unha política económica e fiscal expansiva para reforzar os servizos públicos e potenciar a recuperación e o emprego. Non tanto, igual que fixemos en ocasións anteriores, votaremos a favor. Por que? Básicamente por dúas razóns. Porque se así non fose, os criterios a aplicar serían peores, especialmente para concellos e comunidades autónomas, e sobre todo porque para nós o fundamental neste momento é que poidan ser elaborados uns orzamentos que permitan verificar políticas necesarias, entre elas as previstas no acordo de investidura asinado co BNG, que benefician o conxunto dos galegos e galegos, Sabemos que o escenario para que iso aconteza é difícil e complexo, porén, o BNG está a traballar para facelo posible sen esquecer a perspectiva de que é necesario un compromiso claro do Goberno para aumentar os investimentos na Galiza e para activar un novo sistema de financiamento. Ainda onte debatíamos sobre isto, de maneira que se poña termo aos déficits históricos do noso país nestes ámbitos. Moito obrigado.